A xornada comezou con susto, un grafiti sobre a erva, o céspede danado, unha protesta desmedida que non oculta a reivindicación lóxica que teñen os atletas coruñeses para adestrar e competir. O prexudicado, Riazor. Pero a tardiña foi pro fútbol. De novo o Valencia, un equipo que inspira desde a consecución da Copa do Rei recordos antagónicos. Pero era un Valencia distinto, o de Luis Aragonés, aínda que pouco importou porque foi recibido, como nas últimas citas, con asubíos. Todo na estrea ligueira do Deportivo. Había un ambiente ricaz. Riazor encheuse en apenas media hora. O aliñamento titular que portou a última Supercopa non sorprendeu. Pero os ocupantes do banco propician a reflexión. Milovanovic é un xogador con proxección. Aldana, un internacional de clase. Mauro Silva, un campeón do mundo. Tachenko, un futbolista que estivo no punto de mira de moitos equipos de Europa. Eliaño, gañador do Trofeo Zamora 2 anos consecutivos. Se a eso lle engadimos o acio de lesionados, hai que convir que o Deportivo ten conxunto para afrontar calquera tipo de reto. E comezou a rodar o balón. O Valencia controlaba. Dispuxo un sistema con 2 centrais, un deles Otero e un libre e a consabida presión do libreto de Luis Aragonés. O propio dos seus equipos é que o guión ten ritmo ata que a defensa aguanta. Ben é certo que tardou en crear o Deportivo. Mesmo as primeiras ocasións contaron co acompañamento da cobertura valenciana. Primeiro Bebeto, que puxo en práctica a especialidade do seu compañeiro de selección Romario. E despois Chiqui Beguiristain, un futbolista inteligente que utiliza a cabeza principalmente para pensar. Por 2 veces, a última con acerto de Zubizarreta, galou o tanto o internacional do Deportivo. O Valencia tocaba. Discutía por veces o patrimonio do balón. Mesmo era premiado o Deportivo por Toxac desde o banco. Pero notábaselle confianza, seguro de sí, un suplemento logrado o curso pasado conquistar o título de Copa. A xogada do primeiro tanto é paradigmática. Contén toque, chegada e gol. O concurso de Frank converte a xogada en xeometría e Manjarín aporta o fundamental, rapidez na saída e precisión no remate. A actuación do xogador asturiano, un canto a polivalencia. Pero Manjarín estuvo sensacional, horriblemente. Jugaba en este puesto, era uno de los más destacables del partido. Aparte del primer gol, han hecho un trabajo en un sitio, en el sitio de Recarte, que merece elogios, ¿no? O Valencia sentiu o gol, pero respondeu. Iso sí, coa colaboración dos galegos. Mijatovic, un xogador de gran talento futbolístico, apenas apareceu onte en Riazor, aínda que nun remate levou a intensidade do partido. Despois, tras un mal entendemento na cobertura, violativo a gran ocasión do encontro pro Valencia. Canales determinou o signo do partido. Foi o acto definitivo. Todas estas accións transcorreron no momento máis frenético do encontro, o que comezou co primeiro tanto e rematou coa fin da estrea inicial. Un treito que deixou unha delicatese, un gol de complexa definición, unha xogada que se enriquece nun centro exquisito de Fran e que cobra a categoría de inverosímil no remate de Bebeto. Eles dous foron os destacados da noite. A actuación de Fran quizáis sobre para que Toxac lle dé un consello a Clemente, partida de golf por medio. A definición de Bebeto, sen palabras. Tras o golo, Valencia desapareceu. Foi cando máis emerxeu o Deportivo co selo de Toxac, un equipo serio atrás e moi ambicioso de medio campo cara ao horizonte do gol. Foi o tempo en que Fran puido glosar o seu recitado, incluindo un tanto na ficha do partido. No segundo tempo, o partido tardou 10 minutos en aumentar o ritmo. Foi nunha xogada de ida e volta, sementada de polémica. Primeiro nunha entrada de Zubizarreta sobre Beguiristain. Gracia Redondo nada viu neste lance.
O debate continuou nunha saída de Canales en xogada de Mijatovic. O colixado aragonés resolveu a xogada con cartón amarelo pro porteiro deportivista. Neste período, o Valencia pareceu refacerse un pouco con José Ignacio como pasador, mesmo puido minguar as distancias nun remate de Fernando contestado por Boro. Pouco despois rematou o encontro. Aldana, sustituto de Recarte na primeira metade, saiu moi metido no partido. Unha virtude. Apoderouse da banda dereita, trazou un eficaz contragolpe e combinou con Bebeto. O brasileiro deulle a xogada un punto de suspense con final feliz. No tráfico da xogada aparece Begristain, pero intúe que o gol é patrimonio de Bebeto. Primeiro partido do Baiano e dous goles, nada que ver o seu comezo deste ano co tumultuoso principio do curso pasado. O momento máis emotivo da noite aconteceu xusto despois. Mauro Silva volveu a Riazor nun partido oficial despois dunha longa e desgraciada lesión. Para el foi un día feliz. Benvido. No, cansacio no, pero quizás un pouco de excitação, no, por volver, por jugar. Ha sido un día muy importante para mí, es un recomezo y esperamos que tengamos muchos éxitos desde aquí hasta el final de liga. Mauro Silva xogou por diante dos centrais, o tempo que Aldana volvía a romper a liña Maginot do Valencia. Otero, que o ano pasado marcou en Mestalla en propia meta, salvou na ocasión o camiño do escándalo. Aí perdeu folo deportivo, nada extraño nun equipo que inicia a temporada. O Valencia puido entón maquillar o resultado, pero evidenciou como en todo partido a carencia dun ariete. Viola, debutante na Liga Española primeiro, e despois Mijatovic completaron as notas dun partido que no Valencia deixou valoracións discordantes. Sobre todo na primeira parte, o Coruña ha sido mejor, ha tocado mejor e ha definido mejor. E así é como se gana. Ha sido justo, merecedor, sobre todo por la primera parte de ganar el partido. Resultado non di realmente o que pasou. Confirmando a trayectoria da pretemporada, o Valencia comezou co peor resultado dos últimos 18 anos. Luis Aragonés dista de ter o equipo ben armado. Toxa, por contra, ten un plantel capaz de desafiar os contratempos, seguro de si mesmo, con talento e ambición. Un equipo para dar vía libre á esperanza. Os números. A dos 22 equipos das 42 xornadas e 126 puntos en xogo. A Liga dos Reencontros cos vellos amigos. A da paixón e a dos sufrimentos. A dos obstáculos. A Liga que trascende fronteiras. En definitiva, a Liga da Beleza. Onte sobre un Riazor sen pistas, viuse un Deportivo nada despistado. E para rematar a festa, 4 campeóns do mundo sobre o terreo de xogo. 4 brasileiros que se encargaron de anunciar o comenzo do espectáculo. Bebeto deixou-nos a súa magia. Ela é dançarina, abro o meu armário, salta serpentina nas questões de casal. Não se fala mal da rotina, eu sou funcionário. Ela é dançarina, quando cai o morto, ela empina. Oh, quando eu tchum no colchão, é quando ela tchan no cenário. Ela é dançarina, eu sou funcionário. O seu planetário. Mauro Silva, que onte reaparecía, deu nos mostras da súa total recuperación. Dessa coisa que mete medo. Maciño reparteu o xogo. Pela súa grandeza. Não sou o único culpado. E Viola amosou-nos a súa forza. Disso eu tenho a certeza. E como invitado especial da inauguración ligueira estaba un home que, aínda que non naceu en Brasil, Mauro Silva asegurou que, de facelo, sería titular na súa selección. Fran. Na brasileira, claro, non na española de Clemente.